Boas noites. Un día despois de que a Xunta de Galicia presentara os seus orzamentos para o 2016, as reaccións non se deixaron agardar. Como xa lles avanzamos onte, neses orzamentos, Lugo seguirá contando coa maior inversión por habitante, se ben é a única provincia galega na que baixa o nivel de gasto. Algunhas das inversións máis destacadas son o corredor norte da costa, os accesos ao porto de Burela e a vía rápida entre Sarria e Monforte. Na cidade destacan as partidas para o auditorio e para comezar o Colexio do Sagrado Corazón. E dende o Concello de Lugo xa fixeron hoxe unha valoración deses orzamentos da Xunta de Galicia para o 2016. Miguel Fernández dixo que se discrimina a cidade e que a Xunta non contempla dotacións para o barrio da Residencia, para a Tinería, para a Ronda Leste ou para o Museo da Romanización. Unha vez máis se está discriminando a nosa cidade. E non é a primeira vez, porque os orzamentos xerais do Estado pois tamén foron inxustos ca nosa cidade e ca nosa provincia. En concreto, en estes, pois penso que hai como 7 millóns de euros menos dedicados á nosa provincia, unha parte importante correspóndelle á cidade de Lugo. Mire, non se contemplan obras fundamentales para o desenvolvemento da nosa cidade, como é o Plan Paradai, como é o tema do Museo da Romanización de San Fernando, tampouco a Tinería, non se dedica presupuesto ao barrio da Residencia, nin o auditorio se acaba en plazo e tempo, nin tampouco se contempla o saneamento do rural tan necesario das nosas parroquias. Por tanto, a valoración que temos que facer é negativa, e encima temos que dicir que en este caso os responsables do Partido Popular en Lugo pois non cumplen coa súa obligación de defender e loitar por melloras da nosa cidade. Lectura moi diferente fixo o voceiro do Partido Popular no Concello. Jaime Castiñeira di que son uns orzamentos realistas nos que ademais tanto a provincia como o Concello lucenses son dos máis beneficiados. Son uns orzamentos realistas na situación económica que temos e se nota, lógicamente, a melloría da situación económica se nota nos orzamentos. Lugo sigue sendo a provincia e un dos concellos que máis se beneficia dos orzamentos da Xunta para o ano 2016. Aí está e é unha realidade. Un novo colexio no Sagrado Corazón donde se prevén invertir 3 millóns de euros, dos cales 500.000 xa van para os orzamentos do ano que ven, a falta dos terrenos que ten que poñer o Concello. Polo tanto, quen está liderando ese novo colexio e ese proxecto para a cidade de Lugo é o Partido Popular. Foi o Partido Popular no Concello e é agora a Xunta, con un goberno do Partido Popular, a que está planteando ese proxecto. Por certo, non o Concello de Lugo, que era quen o tiña que liderar. Como eso, hai outra serie de proxectos. Plan Paradai, sí, hai 400 e pico mil euros para o Plan Paradai. Por qué? Porque falta un tramo e era como se había quedado. O tramo de Serra de Meira. Aí está. Compromiso con orzamentos e con datos. E eu creo que o que lles molesta, especialmente ao goberno do Concello de Lugo, é precisamente a falta de ideas. E o que lles quixera decir é que aprendan a ver e a analizar os presupostos. Porque non se pode pedir para servicios como a radioterapia e hemodinámica do hospital, do ULA, cando esos servicios xa están contratados e postos en marcha. Nós, desde o Partido Popular, non somos dos que pagamos unha prestación dúas veces. En clave municipal, a Xunta de Goberno Local aprobou hoxe aceptar a cesión en favor do Concello dunha finca en Clérigos para continuar o paseo interior da muralla. Aceptouse a cesión por parte de Arenal Perfumerías SL dunha franxa de terreo de 50,83 metros cuadrados dunha parcela da Rúa Clérigos co fin de ser destinada a vial, de acordo co proxecto de acondicionamento do paseo interior da muralla, tramo Traseira Rúa Clérigos. Aprobouse a contratación de obras para a reposición ao estado inicial dunha fonte e a demolición dunha construción realizadas en licencia municipal na Tolda de Castela. O Concello realiza desta maneira unha execución subsidiaria en cumprimento dunha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. O orzamento de licitación é de 87.765,35 euros e o prazo de execución será de 2 meses. E doutra banda, os populares denunciaron a falta de mantemento da rede semafórica da cidade. Piden que se revisen os avisadores acústicos e que se remate coa sustitución das lámpadas por sistemas LED. Una falta de mantenimiento total en lo que es la red semafórica. Hay una empresa en esta ciudad que cobra 314.000 euros anuales por atender a la sala de control de tráfico, por atender a la gestión de las intersecciones reguladas por semáforos y por atender a todos los elementos que regulan el tráfico en la ciudad y que tiene una serie de obligaciones, entre ellos limpiar cada 6 meses la red semafórica, repintar estos semáforos para tener una perfecta visibilidad de los mismos y que mejore la seguridad. También tiene la obligación de cada 3 meses regular el volumen y revisar adecuadamente los avisadores acústicos que dan la facilidad a la gente con problemas de visión, a los invidentes para poder cruzar la calle. Y de estos avisadores acústicos que estaban instalados en buena parte de las 60 intersecciones que hay reguladas por semáforo en esta ciudad, en la actualidad no hay ninguno, o prácticamente no hay ninguno en funcionamiento, bien sea porque están deteriorados o simplemente porque el gobierno municipal los tiene desactivados. Por tanto, creemos que una ciudad que quiere presumir de ser una ciudad accesible para todo el mundo y en especial para las personas que tienen problemas de cualquier tipo pues de falta de problemas en la visión o en la audición o en cualquier tipo de discapacidad, pues creemos que debería apostar por tener unos semáforos totalmente adaptados y por los que tenemos y que ya hemos invertido en ellos, tenerlos en perfecto estado de funcionamiento, sobre todo cuando hay una empresa que está cobrando 314.000 euros por tenerlos en óptimo estado de conservación. También pedimos que esta empresa, de acuerdo con esos 60.000 euros anuales que tiene destinados a las mejoras del servicio y a nuevas instalaciones, prosiga con la sustitución total de los semáforos por luces LED. A estructura organizativa da xestión integrada de Lugo Cervo e Monforte xa comezou os trámites para a contratación de persoal especializado para os servizos de radioterapia e medicina nuclear que o Sergas porá este ano en marcha no HULA. O obxectivo é que o día en que os equipos de alta tecnoloxía se entreguen no HULA, o persoal especializado xa traballe no hospital para ser partícipes da instalación e posta en marcha dos aparatos cos que logo terán que traballar. A victoria ante o Alavés aportou tranquilidade no vestiario do Club Deportivo Lugo. Así o confirmou hoxe o dianteiro Joselu, que tamén dixo que encaran o partido de Albacete co obxectivo de sumar unha victoria lonxe do Ángel Carro. Por fin cortamos la mala racha el domingo pasado con el Alavés, ¿no? La verdad que estábamos en una situación buena, pero mira, como bien has dicho, después de tres derrotas, pues el equipo un poco se vino abajo, pero al fin y al cabo hemos conseguido los tres puntos que nos da un poco de aire para esa media zona noble que estamos en la liga. Dependemos del partido, ¿no? Somos dos equipos que les gusta tener el balón, yo creo que va a ser un partido complicado, ¿no? Ellos vienen de unos malos resultados, querrán salir a por el partido, pero nosotros también vamos para allá con la máxima confianza posible después de haber ganado aquí al Alavés y ojalá nos traigamos los tres puntos para seguir sumando de 3 en 3, que es lo que queremos. Es un campo de primera, es un campo de primera. Yo creo que es un campo de primera, un partido de segunda, pero bueno, yo creo que, como te he dicho, hay dos buenos equipos y se verá un buen partido. No, complicado no. Está claro que esto es muy largo, ahora él está en un buen momento de forma. Confío mucho en mí mismo y espero tener mi oportunidad. Para eso estoy entrenando y, como te he dicho, esto es muy largo y habrá oportunidades para todos. Sí, hombre, compatible me veo con todos, ¿no? Eso depende del míster, con qué sistema suele poner, qué jugadores quiere poner, eso es, pero compatible me veo con todos. Es verdad que fuera de casa sí nos está costando un poco más el hacer gol, pero bueno, yo creo que eso va por racha. Yo creo que este equipo también durante la pretemporada Habéis visto que no le ha faltado el gol, ¿no? Y yo creo que eso va por racha y hay aquí buenos delanteros y buenos jugadores como para no preocuparse por el tema del gol. Este no está siendo un equipo previsible, ¿no? No estamos siendo un equipo previsible, podemos jugar mucho al toque, un poco al espacio, como bien has dicho, con Jonathan Pérez y conmigo, con Caballero dejando de cara. La verdad que tenemos muchas variantes y es bueno, ¿no?, que el equipo tenga varias variantes y no solo un estilo de juego. A Xunta de Goberno local aprobou hoxe as bases para a convocatoria de dúas liñas de axudas ao deporte. Terán un orzamento de 154.000 euros. Aprobamos a convocatoria de dúas liñas de axudas ao deporte. Suman en total un orzamento de 154.000 euros e ten por obxectivo promover e fomentar a práctica deportiva no noso municipio. Por unha banda, as subvencións para clubs, entidades deportivas e demais asociacións sin ánimo de lucro, cun orzamento de 130.000 euros. Poderán optar a estas axudas todos os clubs e asociacións legalmente constituídos e domiciliados no Concello que deban estar inscritos no Rexistro Municipal de Asociacións e ter tramitadas e en vigor ante a federación correspondente un mínimo de 10 licenzas. A concesión das axudas, así como a súa cuantificación económica, dun máximo de 7.500 euros, efectuarase tendo en conta o número de deportistas federados, o número de deportistas femininas federadas e a traxectoria de coordinación e colaboración nas súas actuacións con este Concello. Aprobamos a convocatoria de axudas económicas individuais para persoas con talento deportivo. Conta cun orzamento de 24.000 euros. Isto foi todo por hoxe. Deixámolos agora con imaxes da exposición de Juan Miguel de Prada Tabanera, que se pode ver no Pazo de San Marcos, e despois cunha nova temporada de A Entrevista que comenzamos hoxe, que estreamos hoxe, e que terá como primeira convidada a alcaldesa de Lugo, a Lara Méndez, así que non se a perdan. Boas noites e deica mañá.